Están os cogomelos. Levamos xa un anaco camiñando e non vimos ningún. Tranquilo, Tutu, xa aparecerán. Non sexas impaciente. Pero debedes ter moito coidado porque hai cogomelos que non se poden comer. Cando atopedes un cogomelo, non o toquedes ata que eu o vexa. Sempre debedes preguntarme antes de collelo. Entendido, Tupa. Antes de tocar, sempre preguntar. Digo sobre todo por ti, Pulguiña. Non toques ningún cogomelo ata que a aboiña Tupa o vexa. E non vos separedes, non vos vaiades perder no bosque. Vale, nena? Mira, Tupa, aquí hai uns cogomelos laranxas. Son refabulosos. Esperade a que os vexa eu. Oxalá que estes se poidan coller. Sí, porque hai unha morea. Tivemos sorte. Estes sí se poden coller e están moi ricos. Chámanse níscaros. A por eles. Listo, xa están todos. Xa veredes que ricos. Cando volvamos á casa, fágovos un revolto co que ides relamber os dedos. Tupa, Tupa! Vou, vou. Anda, pero se son grosellas. Moi ben, Nina. Portaxeste xenial. Esperaches a que chegase eu sen tocar nada na viña. Pódense comer. Claro que sí, están saborosas. Podemos comer unha agora. Por suposto, collede, collede. Pero non as comades todas, meted algunha na cesta e levámolas para facer marmelada. Sí que están ricas, Tupa. Fantásticas. Oh, Nina. Pero comíchelas todas. Non? Agora ti. Que cara. Tupa, paréceme que vas ter que facer a marmelada doutra cousa. A pulga non deixou ningunha. Nina, non tes remedio. Seguro que atopamos máis. Ali hai máis cogomelos. A ver que pinta vos teñen. Tupa, estes teñen moi boa pinta. Certo, son fermosos. Pero non debedes tocalos xamais. E por qué? Porque son moi velenosos. E se os comésedes, faríanvos moito dano na tripiña. Así que imos deixalos onde están. Digo sobre todo por ti, Pulguiña. Nina, Eu non a vexo. onde se metería? Seguro que está buscando máis arbustos de grosellas. Nina! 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 Onde estás? Será posible. E mira que lle dixen que non se separara de nós. Nina! Nina! Tupa, trouxaches galletas de chocolate? Sí, pero non creo que sexa o momento de poñerse a comer galletas, Rafa. Non é iso. Confía en min, Tupa. Dame unha galleta. Que cara, Rafa! Eu tamén quero unha. A verdade é que sí, Rafa. Vai a morro. Nina ten moi bo olfato. En canto lle chegue o olor das galletas e nos escoite comelas, xa verás como aparece. Pois non está mal pensado. Non, se non é mala idea. Pero con 2 galletas seguro que lle vai máis olor, non? Gateta! Tupa, están boísimas. Shhh. ¡Gateta! ¡Gateta! Estarás de broma se crees que che vou dar unha galleta. Non te fas unha idea do preocupada que estaba a boiña Tupa.
Agora quedas sen galletas, por separarte sen permiso. Déchesnos un bo susto. Onde te meteras? Comeu figo. Figos? Atopaches figos? Sí. Moitos figos. Pa marmelada de tupa. Vouche dar eu a ti marmelada de tupa, pulguiña fedella. Anda, lévanos a buscar eses figos. Figo. Cantos hai? Creo que tes bastantes para facer un montón de marmelada, tupa? Vale, salvo que nos pase como antes e alguén os chape todos. A ver se che van sentar mal, Rafa. E a ti que che pasa? Nina boa. Non, aínda que encontraras esta figueira, non che vou dar galletas. A ver se así aprendes a non escapar. Veña, axúdalles aos demais a recoller os figos. Non caben na cesta. Imos ir facendo unha moreiña no centro. Logo virei por eles coa carretilla. Tupa, eu xa os gardo aquí dentro, vale? Vale, agora sí que é o momento de comer as galletas. Gañáchelas. Pero como é posible? Xuraría que as metín aquí esta mañá. Non pode ser. Onde? Ni